Detrás destas paredes do convento de Santa Clara de Pontevedra queda aínda moito por descubrir. Esta mañá un grupo de técnicos do Museo Provincial visitou o monumento para botar luz sobre os seus misterios. A idea é coñecer o estado das instalacións e tamén cal foi a súa evolución ao longo do tempo. A inspección desta mañá servirá para distinguir os elementos máis relevantes a conservar e poñer en valor ou tamén a descartar, no que moi previsiblemente será un novo edificio do Museo Provincial. Esta visita forma parte dun traballo de facer o prego e facelo ben para que os resultados sexan os que queremos, para que desvelen eses misterios e outros que creo que é interesante e é necesario saber, para facer un estudo arqueolóxico, arquehistórico e de paramentos, para saber, a ver se logramos con eso saber cal foi a evolución do convento e toda a edificación que hai aquí, tanto edificación como das hortas ou incluso do muro. Mosquera puxo exemplos de algúns deses segredos que van tentar resolver. Onde hai os enterramentos antes do que existe aí fora, non é o que existe no claustro, que un é hasta o século XV, e outro é no XX. Temos un burato aí que non sabemos onde houve os enterramentos. Habrá que sabelo, para tratalo como corresponde. En segundo lugar, por exemplo, que pasou co claustro? A visita de hoxe serve para poñer as bases para elaborar do xeito máis rigoroso posible o prego de contratación dos estudos que se van levar a cabo no convento. Que entre todos podamos sacar unha primeira lectura de como evolucionou isto, que partes son realmente importantes, que partes son realmente menos relevantes do punto de vista histórico e artístico, e a partir de aí seguramente teñamos que ampliar cousas, é dicir, agora vamos a plantexar un número moi importante de sondaxes arqueolóxicas distribuídas por prácticamente 15.000 metros cuadrados. Estamos completamente seguros de que algunhas sondaxes serán negativas, pero outras serán positivas. No caso de que sexan positivas, teremos que seguir ampliando. A idea é que o prego para a contratación dos estudos estea listo neste mes de xaneiro para que despois a empresa entregue o traballo en 2 meses e medio logo da licitación.